agradecer a los medios de comunicación aquí su presencia en esta presentación del segundo rally de la Amprea. Es la primera vez que se hace con sede en Tui. Esperemos seguir colaborando y por qué no, volverlo a celebrar el año que viene. Agradecer a M-Sport toda su colaboración, Juan, jefe de tramos, ¿no? Sí. Y a Emma Soya, la secretaria de M-Sport. Por lo que hablábamos anteriormente, esperamos cerca de 100 vehículos, ¿no? Teníais hasta la fecha 90 coches inscritos, eso supone con piloto y copiloto pues 200 personas en Tui el sábado, que es un número importante. Nosotros confiamos desde el Concello de Tui en este rally, confiamos en la repercusión que pueda tener no solo en Tui, sino en todo el Baixo Miño, Louviña y Condado. Sabemos que el mundo de los coches pues tiene mucha afición, y la verdad que desde el primer momento que nos han planteado la colaboración no lo dudamos en ningún momento. Quizás esperar un poco, no dudamos de que la repercusión sea alta, que esta colaboración pues vaya un poquito más allá, ¿no? En las ayudas económicas y ayudas de colaboración por parte de todo el Concello, ¿no? De sus empleados, ponerlos a vuestro servicio para que esto sea un éxito, ¿no? Y nada, pues desearos mucha suerte y, como decía, invitaros a que Tui se convierta en la sede de este rally. Le paso la palabra a Juan González para que explique un poco más a nivel técnico que supone esta prueba. Bueno, isto é un rally de regularidade, consiste nun rally de regularidade. Nos, unha vez estemos pilotos encima do podio, lle daremos unha ruta, un rutómetro, por onde eles teñen que circular a unhas velocidades que nós lles vamos a mandar. Visitarán toda a zona do Baixo Miño. Temos pilotos, xa que este rally é po campeonato gallego, puntuable po campeonato gallego de regularidade, pois temos pilotos de renombre que están correndo o nacional de rallies de asfalto en velocidade, e do campeonato gallego, por supuesto, co pilotos tamén de renombre. E despois temos un viciño noso daqui que leva moitos anos metido no mundo do automobilismo, sempre andou no mundo das gincanas, pasouse ao slalom en campeonato gallego, como é José Villaverde. José Villaverde está inscrito no rally, vai probar unha nova modalidade e nada, a ver o que sale. Temos media palabrada a presencia dun piloto de zona gallega moi importante, como é Manuel Senra. Quedounos de confirmar, claro, e é unha xente que ten unha agenda un pouco apretada e tal, e quedou a súa pendiente a súa confirmación. Contamos que sí, pero bueno, iso son nada máis. Recalcar o que dixo Nico, tendremos sobre 200 participantes, máis ou menos. Tendremos sobre 30 e algo personas de organización. Nada, estaremos sábado a partir das 2 da tarde facendo as verificacións administrativas e técnicas, e despois a partir das 4 entrarán todos os coches participantes no parque cerrado, que é no Paseo da Corredera. Estarán os coches aí expostos de 4 a 5 da tarde, e ás 5 da tarde empezará a salir o primeiro participante a facer o recorrido. Despois volveremos outra vez ao Paseo da Corredera ás 7:15, entrará o primeiro participante no parque cerrado outra vez. Tendremos un reagrupamento de 3/4 de hora. Ali, bueno, xuntarán os pilotos outra vez para contar experiencias e salir a segunda sección, que sale ás 8. A
ás 8 sale o primeiro participante para a segunda sección e despois entrará no restaurante Porriño ás 9:30 para despois cenar todos xuntos, unha cena de confraternidade e entrega de trofeos. Nada máis, agradecer a presencia aquí do alcalde e máis do concejal de Deportes, agradecer, por suposto, a colaboración ao Concello de Tui e a todas as casas comerciales que colaboraron con nós. Recalcando tamén un pouco no que dixo Nico, estamos niso, intentaremos facer unha nova edición o ano que ven. Xa estáse barallando algo. Si vos, é verdad, unha cousa, si vos fijastes no nombre do rally, nos recuperamos unha escudería que estaba aí un pouco medio entre desfacerse e seguir só con pouco a colaboración. Entón, nos dixémoslle, ofrecémoslle o rally que eu máis Emma levamos varios anos xa barallando. Nos, de todas as maneiras, xa fixemos unha vez aquí un rally de primavera que era de clásicos e sempre levou o nombre do noso patrón, Santelmo. E este, volvemos a poñer outra vez, Santelmo. Inda que sea rally Lamprea, leva Santelmo. A todos e a todas, a verdade que gracias por vir, desde comunicación, desde a escudería, sobre todo por pensar en Tui. É dicir, que o Concello de Deportes está a saberlo a vosa entera disposición, pero sobre todo destacar que non é un rally al uso de velocidade excesiva, que se van a cumplir todas as normas de tráfico, de circulación, que é máis importante, que despois é mellor que despois se aclare eso, pero sobre todo nós o que queremos potenciar é temos unha zona fermosísima, temos unha zona que a veces non valoramos o suficiente. Entonces, que cerca de 200 personas ou máis, porque o mundo dos coches ten moito tirón e move muitísimas persoas, cando foi o de clásicos, que vai moita xente no parking cerrado pois a ver os coches, as maravillas de coches que hai, e sobre todo os que tedes coches, tedes a sorte de ter coches clásicos ou antigos, que son a verdade auténticas joyas, que a verdade tedes un mérito extraordinario, pero sobre todo se é un rally turístico donde se poda contemplar a zona tan bonita que... Por iso é importante que estén dando voltas a diseñar zonas, porque é moi bonito, sobre todo para que se te veña a Tui e que siga comprando Tui. La verdade é que felicidades por o recupero de Santelmo, que é o patrón de Tui e da diócese, sobre todo a importancia que ten para os tudenses. E nada, que moito ánimo, que moita sorte e que sigades traballando. Nós colaboramos na medida das nosas posibilidades, pero sempre se pode colaborar máis. Entón, eu creo que é un camiño aceitado, de xente activa, porque estades en moitos frentes ao mesmo tempo, pero non cabe dúda que isto ten moitísimo mérito organizar cousas, sobre todo en beneficio da nosa cidade, que é algo moi importante que todos temos que traballar, neste caso, no mundo tamén do deporte e do turismo, e sobre todo que todo saia ben. E agora explica o das velocidades que a mí me preocupa. Bueno, porque pues, contestando ya a pregunta de aquí de Moisés, isto é un rally de regularidade, aberto ao tráfico, non vai haber ningún tramo cerrado. As velocidades non se poden superar 49,9 km por hora. Non se pode chegar a 50 km por hora. É 49,9. Non se pode superar nunca esa velocidade. Hai que respetar en todo momento as normas de tráfico. De feito, o tráfico vai andar nos tramos e na carretera. Pois é unha pregunta.